A poesía, como lles decía, hoxe tivo o seu día e a pesar de que non corren bos tempos para a lírica, o certo é que a poesía sí ten ese punto de referencia. Celebrábase esta tarde, era na Praza de Abastos estradense a xuntanza, donde se achegaban arredor da poesía escritores, políticos, cidadáns, en definitiva tamén, que querían aportar o seu gran de area. Nós escollemos, non todos, senón unha pequena escolma das distintas intervencións poema en man. Flúen ceibos dende o fondo da alma e afloran por todos os poros da nosa pel. Os beizos tremelican e a poesía xorde, mentres escintelean nos ollos as mágoas. Sentes desexo de que todos escoiten o que a túa alma necesita preboar. E brotan as verbas como pompas de xabón que estoupan no aire e rebotan nos corazóns alleos, enchéndoos de ledicia ou tristura compartida. Así é a poesía. Distinguen dos loitadores o peito. Alá, onde a alegre mimosa con doce agarimo materno luxa o verde bravío con roseis amarelos. Se vós queredes, compadre, saber de sitio tan ledo, alá onde o cabalo baixa cargado con pensamentos, onde a néboa clara e desfolla cantos na alborada. Un ledo pintaxilgo miudiño, ofrenda e don preciado dun amigo que nado foi nas gallas dun caxigo onde seus pais fixeron brando niño. Oh, meigas armonías, dende un día en que na casa canta hai alegría, esa alegría santa que enamora. E hasta Era igual que nomear a primavera. Ninguén sabía dos andraxes. Cando os animais falaban, os homes cantaban nos solpores. Pombas de luz e sílgaros de soños. Dicir teu e meu non se entendía. Dicir espada estaba prohibido. Dicir prisión somente era unha verba, sin senso, un aire que mancaba o corazón da xente. Cando se perdiu este gran reino? Non sei por que te odia e te desprecia agora. Misterios son da vida que ha penetrar en acerto e mostran que acó embaixo nada hai estabre certo. Entre néboas oscuras nosos días pasamos, sin pensar de onde vimos, nin pensar pa onde vamos. A par de nós camiña a seca e hirta morte. Sei se memorizar pagou a pena. Se dibuixar a cifra nos pregos das sabas era cousa de enfermidade ou morte. Que me viñeches a pagar ao campo despois de que marchase a flor do azahar, cando as laranxeiras xa eran lenzo de follas e colleita, na composición do cadro, na traxectoria das liñas dende o centro, no vértice das estacións, como outras tantas. A cifra, os chanzos, o noso. Hei de falarche cal falan as musas, na fala galega, máis doce que o mel. Que o idioma galego é moito máis doce e moito máis tenro que todos os máis, é cousa ben clara, calquera o conoce. Por eso falaron de cote meus pais. Eu tamén quixera, se ti do recusas, dende hoxe falar.